Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Que pasou onte? Preguntou Cira con exixencia. Non sabemos, dixo Xuño encolléndose de ombreiros. Úrsula contoulle do sinal de alerta e que non chegara aínda para contarlles o que pasara realmente. Así que colleu a noite libre. Que ben vivimos, dixo Cira con certo nivel de mala hostia. Xuño sorriu porque lle pareceu que decía de coña, non lle viu a maldade. Úrsula sí, era obvia. Xa virá cando teña que vir, respondiu Úrsula con firmeza. Ese regalo? Preguntou Cira sorrindo con certa emoción. Como se fora para ela, que non era, era para min. Pero nin Xuño nin Úrsula responderon, fixeron como se non escoitaran nada, o que lle serviu a Cira de coartada para cotillear. Ela sorría como se realmente crese que era para ela e que as outras estaban disimulando para darlle unha sorpresa. Erguiu o papel para mirar entre os ocos que deixaba o envoltorio e incluso agarrou o lazo. Que faz? Preguntou ameazando Clara entrando pola porta. Nada, é que como non é de ninguén, respondiu Cira referíndose ao regalo. Como que non é de ninguén? Dixo Clara mirando as outras dúas. E no momento en que lle ia contar toda a película do regalo, decatouse por un arqueo de cella de Úrsula que igual era mellor non dar demasiadas explicacións. E Priscila? Preguntou Clara cambiando de tema. Está con 2 clientes meus, está lle levando ben tempo, dixo Cira mirando o reloxo. Clara nin se inmutou polo comentario, colleu o regalo e levouno fora. Víctor marchara e a noite estaba a piques de rematar. Marchas? Preguntou Priscila desde a distancia. Levas o regalo? Levo, non me decatei de que aquí entra todo Dios. Ademais parece que Rita non vai vir, respondiu Clara. Pois eu trouxe unha bata, pensaba deixala co teu, dixo Priscila. Clara parou en seco a súa fuxida. Debatiron un pouco sobre cal sería o mellor sitio para deixalos. Se os levaban de volta para as súas casas, se deixaban unha nota manuscrita para que eu me decatase de que era para min. E incluso se mencionou de pasada a posibilidade de poñer unha trampa para ratos reconvertida en trampa para curiosos para evitar cotilleos varios. Como é? Preguntou Clara con curiosidade cotilla referíndose á bata. Enséñocha se me enseñas o pixama, negociou Priscila. Feito, aceptou Clara. Priscila entrou no chabolo a buscar o seu regalo e nuns escasos segundos saiu con 2 paquetes, cunha grande emoción e cunha mirada de trasniña divertida que ata fixo sorrir a Clara. Traeu o de Úrsula, estaban falando con Cira e non se decatou. Clara agarrouna do brazo e foron cara ao acantilado. Sentaron a carón e puxéronse a desenvolver os regalos, como se foran para elas. Clara o de Úrsula e Úrsula o de Clara. Cando tiveron toda a tenda montada, miráronse con certo pánico. Igual os debemos mercar amarelos, dixo Clara. Manda carallo que digas ti iso, exclamou Priscila finxindo escandalizarse. Cada peza por separado era espectacular e amorosa. O pixama seguía sendo de corazóns grandes de cores. A bata era dun tecido peludo e abrigoso, con lunares grandes de cores. E as zapatillas eran de ante, con forro de lana e de cor violeta, iso sí, cun vivo de cores. Bueno, a ela moi discreta non lle gusta ir, dixo Clara con certa retranca. E miraron unha para outra e botáronse a rir sen reparos. Cando se recuperaron, miraron con máis atención os regalos, puxéronse de pé e fixeron como que os probaban. E medio fixeron un desfile cas súas poses e os seus contoneos obrigados. De súpeto, Clara parou en seco, deixou de sorrir e sentou no chan outra vez. Tía, que Rita está a cagar de amarela, dixo Clara case sen respiración. Acabouse.